Boa tarde, presidente. Boa tarde, señoras e señores deputados. Estamos neste intre a tratar os orzamentos da Consellería de Industria, a Consellería que debería marcar os objetivos de desenrolo empresarial, os objetivos de futuro para Galiza, os objetivos de defensa dos sectores productivos galegos. En definitiva, estes orzamentos deberían definir cal será o futuro da clase traballadora galega, en que sectores se creará emprego, cal son as potencialidades do noso país que debemos desenrolar para crear riqueza en función da excelencia e da calidade dos produtos ofertados, creando emprego de calidade nunha Galiza que aposta por as enerxías renovables, a conservación e defensa do seu patrimonio natural, etnográfico, xeolóxico, arquitectónico, cultural e histórico. Iso debería ser, pero non. O Partido Popular non ten ninguna vontade de establecer ningún tipo de liña de crecemento para este país. Non se ve nestes orzamentos. A triste realidade é que todo o que mostran estes orzamentos é o contrario do que deberían demostrar. O que se ve nestes orzamentos é a desprotección do tecido productivo galego, a falla de inversión en I+D+I, o abandono das enerxías renovables, o incremento do desemprego, o aumento da emigración para a mocedade, a man de obra barata ofertada a multinacionais estranxeiras para que veñan a esquilmar a nosa riqueza natural, perpetuando así a dependencia de Galiza de multinacionais foráneas. Mentres, o sector naval galego agoniza. A traslocación de empresas auxiliares do automóvil, da conserva e do textil deixan a milleiros de galegos e galegas no desemprego. O comercio pecha e o paro aumenta, mentras a Xunta de Galicia segue a negar a realidade, vivindo nun mundo de fantasía que non se creen ni vostedes mesmos. Hoxe, sin ir máis longe, os medios de comunicación contábanos que o goberno alemán publicamente dixo que maravilla, que sorte temos, cantos mozos e mozas xóvenes con moita formación nos están vindo de España, donde non lles dan saída para o seu futuro. Aquí, o que vamos a ter que facer é facer políticas que permitan que se queden para sempre, porque no seu país non o saben aproveitar. E esa é a triste realidade. O noso mellor potencial o estamos enviando a países estranxeiros para que sea ali donde desenrollen as súas potencialidades despois de facer un investimento na súa producción. Desgraciadamente, os orzamentos da Consellería de Industria para este ano 2013 non reflite máis obxectivo que conter o gasto para pagar unha débeda ilegítima. Isto débese a un tremendo erro lingüístico, equivocar por parte do Partido Popular o que é gasto e o que é investimento. Señores do Partido Popular, mercar un coche é gasto. Estudiar mecánica do automóvil é investimento. Neste senso, a Xunta de Galicia debería investir para crear futuro e, polo tanto, debería quedar definido nos orzamentos sobre que sectores estratégicos vai desenvolver a economía de Galicia nos vindeiros anos. E sobre esta planificación estratégica, organizar os plans formativos, o desenrolo territorial, o investimento en I+D+I, os plans de igualdade, as necesidades de infraestructuras, a protección do medio ambiente, a saúde pública, a orientación e apoio das iniciativas empresariais e a constitución de cooperativas laborais. É dicir, esta consellería debería ser o faro que guía o orzamento do resto das consellerías, de xeito que o total do orzamento da Xunta de Galiza presente unha liña definida e coordinada que permita aproveitar tanto recursos económicos como humanos de forma eficiente, eficaz e constructiva. Sen embargo, os orzamentos das distintas consellerías parecen inconexos entre sí, sen un objetivo común máis alá da contención do que por parte do goberno se chama gasto. Así topámonos cun país que non sabe onde camiña, un país que converte o investimento en a formación nun gasto, que condena os mozos e as mozas máis preparados da historia de Galicia a migración, nun país que envellece a un ritmo alarmante. Non podemos seguir nesta senda de despropósitos.
Os orzamentos da Consellería de Industria tratan de disimular a falla de investimento adicando partidas ridículas a actuacións imprescindibles para a economía galega, como ocorre, por exemplo, co sector naval ou as enerxías renovables, ou comercio local ou a industria autóctona. Esta reflexión son a base das emendas parciais presentadas aos orzamentos desta Consellería, nos que só se reflicte a falla de compromiso da Xunta de Galicia con todos e cada un dos sectores productivos que lle compiten, renunciando á creación de emprego de calidade, sendo incapaz de dar resposta ás demandas dun pobo que está a pagar con fame, con perda da súa vivenda, con perda da súa saúde e con perda do dereito á educación e a formación, os abusos do poder, a corrupción política e empresarial e o fraude fiscal cometidos polos que hoxe, máis ricos que nunca, paseanse pola rúa protexidos polas forzas de seguridade do Estado e que seguen a enriquecerse coa súa infame forma de realizar negocios. As emendas parciais presentadas por Alternativa Galega de Esquerda teñen como objetivo, por unha banda, eliminar gasto para dedicar o investimento. Así propoñemos que as partidas dedicadas a gastos prescindibles, como que só están encamiñados a vender fume e o fume non dá de comer, sexan drásticamente reducidas. Partidas como publicidade, propaganda, atencións protocolarias. A mellor publicidade é o resultado dun traballo eficaz e eficiente que reverta nun incremento do Producto Interior Bruto e teña repercusión directa na mellora da calidade de vida do pobo galego. Reducimos tamén gastos excesivos e injustificables en partidas como comunicación postal, material informático ou personal eventual de gabinete que nada aportan á creación de emprego e ao desenrolo empresarial e económico de Galiza. Outras partidas que a Alternativa Galega de Esquerda considera necesario reducir no actual contexto económico son as dedicadas ás entidades sen ánimo de lucro. Definición que foise pervertendo no tempo de incluir nas mesmas os clústeres empresariais e as cámaras de comercio. E digo que é unha perversión idiomática incluir estes entes como sen ánimo de lucro, xa que se ven, non buscan na súa definición o lucro directo, o seu objetivo non é a procura do ben común para a sociedade, sino a defensa dos intereses do capital, para que este sí poda obter un lucro crecente paralelo á crecente miseria a que condena a clase traballadora. Non nego o necesario apoio ao pequeno mediano empresariado galego, prova disto o destino que se lle dá ás partidas orzamentarias comentadas, pero o apoio ao empresariado non pode deixar desprotexidos os traballadores e as traballadoras que ven con indignación como se agasalla con diñeiro público a empresarios que meses despois botan o peche as súas empresas, despedindo cunha mísera indemnización os seus traballadores e traballadoras e os que nunca se despide a devolución dos cartos públicos. Exemplos temos de sobra, os últimos, por exemplo, coa factoría coa empresa de conservas Alfaceme en Vigo. Dentro destos clústeres merece mención aparte o clúster da lousa e do granito, que se lle otorga unha partida de 555.979 € para a loita contra a sílice. Un auténtico despropósito político. É como poñer ao lobo a cuidar das ovellas. Tras anos de denuncia e reivindicación sindical para que a Xunta de Galicia actuara en beneficio da prevención e protección da saúde dos traballadores do granito, unha vez conseguido un profundo estudio por parte do Instituto Galego de Seguridade e Saúde Laboral que reflita a relación directa entre o traballo e a explotación do granito e a silicose, unha vez refrendados estes datos polo Servicio Galego de Saúde a través dos seus profesionais médicos, observamos con incredulidade e asombro como a Xunta de Galicia dedica esta partida de loita contra a sílice á mesma patronal que, negando a velocidade e fiabilidade tanto dos informes médicos como do estudo do Instituto Galego de Seguridade e Saúde Laboral, seguen a explotar os traballadores sen tomar as medidas de prevención e protección da saúde necesarias. Neste tema da minería en Galicia, reclamamos e exiximos a paralización inmediata dos proxectos de minas existentes en Galiza neste momento, como son Corcoesto, a Serra do Gariñeiro, Sinzo de Lima, Castrelo de Miño, Terrachá ou as Dragas do Eume, todas elas con un alto nivel contaminante. Por todo exposto, Alternativa Galega de Esquerda propón aproveitar os escasos recursos
dos que a Xunta de Galicia, dota da Consellería de Economía e Industria, en proxectos se contribúan á recuperación económica de Galiza, creen emprego estable e de calidade e protexan a saúde das traballadoras e dos traballadores. Neste senso, consideramos imprescindible contribuir á constitución de cooperativas laborais que unan esforzos individuais en proxectos colectivos que os fagan máis viables e xeradores de emprego, no canto de dedicar eses 428.427 euros a gastos prescindibles ou fácilmente reducibles como publicidade ou comunicación postal. Propomos destinar a metade das cantidades dedicadas ás cámaras de comercio á promoción do comercio e dos produtos galegos, pasando así dunha ridícula dotación de 100.000 euros a un orzamento de 1.293.000 euros para o apoio ao comercio local e os produtos galegos. En canto á loita contra a sílice, a total da partida debe destinarse a través do IGAPE ao Instituto Galego de Seguridade e Saúde Laboral, que velará por a aplicación efectiva de todas as medidas encamiñadas a paliar, evitar ou minimizar os efectos nocivos da sílice para a saúde dos traballadores. Xa para rematar, e ante a práctica total ausencia do sector naval nestes orzamentos, Alternativa Galega de Esquerra propoñemos dedicar 20 millóns de euros do IGAPE ao cofinanciamento no dique flotante de Ferrol, investimento irrenunciable e estratégico para Galicia, para o seu futuro, para o futuro do sector naval, non só de Ferrol, sino tamén da comarca de Vigo. Polo tanto, entendemos que este debe de ser un dos objetivos fundamentais desta Consellería. Un objetivo que está solicitado pola sociedade. Un objetivo que onte quedou claro nunha manifestación cidadá en Ferrol, pero que queda claro moitos máis días cos traballadores de Ferrol diante do Parlamento reclamando atención do goberno, unha atención que non son capaces de recabar. Vostedes pretenden acalar a voz do povo e acalar as injusticias con censura no Parlamento e con represión fora do Parlamento. Esa non é a solución. Por moito que queran mirar por outro lado a realidade, xa non engañan a ninguén, non se engañan nin a vostedes mesmos. Eu me gustaría que hoxe, por favor, señor Conselleiro, nos contestara cal é o plan de futuro que ten a Consellería de Industria para este país. Si non é o naval, si non é automóvil, si non é o comercio, si non é o turismo, si non son as enerxías renovables, cal é o plan de futuro que a Consellería de Industria lle pode ofrecer tanto aos sectores productivos ou empresariado como aos traballadores e os traballadores galegos. Nada máis.